facer o experimento do arco-íris. Para iso imos necesitar unha folha de papel de cociña, 2 vasos cheos de auga hasta a mitad e os rotuladores das cores do arco-íris. Primeiro imos coller o papel de cociña e ímolo dobrar a mitad. Despois imos dar outra dobreza. Agora imos cun rotulador, imos facer unhas tiras de cores. E agora imos facer o mesmo na outra punta. Os colores teñen que estar no mesmo orden ca no outro lado. Así xa temos o papel pintado polos dous lados. Agora imos precisar os vasos de auga. Como o papel ten os colores en cada un dos lados, poñer os lados, cada un na auga. Vamos esperar un pouco. E agora, cando as cores se xunten, pois xa poderemos ver o arco-íris nos nosos vasos. Xa está o arco-íris. Así, arco-íris. Temos aquí o arco-íris no noso papel.